O 27 de marzo é o Día Mundial do Teatro, así que arriba o pano e a gozar das recomendacións que vos traemos esta semana. Na Biblioteca Infantil, A gata con botas, de Ánxeles Cuña Bóveda, unha nova versión do conto de Perrol no que Ánxeles Cuña libera as súas personaxes do pasado e confrontas co tempo que estamos a vivir. Soa ben, non si? Na sección xuvenil, El pequeño teatro de Rebeca Dautrero, un libro cheo de ilusionismo, encanto e emoción. En canto abrimos as súas páxinas e vemos as súas personaxes asomarse a este singular escenario, mergullámonos de cheo na magia do teatro. Así que, pasen e vexan. Na sección de adultos, Eifred Mulle, fantasía do Valadouro con vampiros. Esta obra de Xesús Pisón, natural do Valadouro, foi agalardoada co primeiro premio Rafael Dieste de textos teatrais da Deputación da Coruña, uns premios que se levan outorgando desde 1991. Ademais desta, podedes ler o resto de obras premiadas na biblioteca. Entre os libros de non ficción, La escena de la ciudad, el Teatro Rosalía Castro. Sabedes que a Biblioteca Provincial comparte edificio co Teatro Rosalía? Para coñecer máis do edificio, recomendámosvos este catálogo de exposición celebrada no Teatro Rosalía de Castro na primavera de 1995 sobre a súa propia historia, onde atoparedes reproduccións de cartéis, programas, planos antigos e fotografías de bailes e eventos da época. E para os libros de Eblio da Coluna, Las cosas extraordinarias, de Duncan Macmillan e Bryce F., un clásico contemporáneo da dramaturxia británica, unha comedia chea de inocencia e tenrura, que viaxou por todo o mundo durante anos, aliviando a calquera persoa que pasara por unha mala época na súa vida. No ano da pandemia, representouse no Teatro Lara de Madrid e no Arriaga de Bilbao.